Comezamos o mes de febreiro con máis cultura e o facemos con 3 exposicións nas Rías Baixas, con diferentes concertos e con numerosos eventos para os máis pequenos. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a senda cultural trasladándonos ata Vilagarcía de Arousa, porque ali está disponible a exposición Arquifeituras. Nesta exposición, o artista Adolfo Barcia convida ao público a reflexionar sobre os hábitats e os diversos xeitos de habitar un espazo a través da forma arquetipo da casa. Partindo do concepto de arquitectura, a mostra recolle 36 obras. A maioría son esculturas, pero tamén hai pinturas e fotografías. Todas creadas ao longo de diversos anos, pero que tamén manteñen un único fío conductor. A mostra Arquifeituras está disponible ata o 11 de marzo na Casa da Cultura de Vilagarcía. Pasamos agora ao Castelo de Soutomaior coa exposición de María Viñals. A mostra Un soño chamado Soutomaior aborda os anos nos que María Viñals e o seu marido Enrique Lluria habitaron o Castelo de Soutomaior. A mostra está dividida en 4 ámbitos sobre a vida cultural, a familiar, o Sanatorio Lluria e as circunstancias da perda do castelo. A exposición, comisariada polo historiador Diego Piai, presenta paneis explicativos para situar as persoas visitantes no contexto da época. Un período no que pasaron polo castelo políticos intelectuais e científicos protagonistas da historia do século XX. A mostra estará disponible no Castelo de Soutomaior ata o 29 de febreiro. A última exposición de hoxe podedela visitar no Museo de Pontevedra, porque no 6º edificio está disponible a mostra de Leopoldo Noua. Leopoldo Noua, 1919-2019, naceu co motivo do centenario do nacemento do pintor pontevedrés o 19 de decembro de 2019. Esta mostra supón un percorrido pola súa historia vital e artística a través de 50 pezas, dende as súas primeiras obras en Uruguai e Argentina ata a súa estadía en París e a Armenteira. A exposición está comisariada por Rosario Sarmiento e estará disponible no 6º edificio do museo ata o 26 de abril. Deixamos as exposicións, pero continuamos na capital da provincia, porque esta é a segunda fin de semana de Noites Abertas. O Programa Municipal de Ocio Juvenil ofrecerá mañá varias actividades. Estas se dividirán en 3 escenarios, o Colexio Froebel, a Casa Azul e o Multiusos. Dende as 8 da tarde no colexio haberá un obradoiro de gravado, un de bioiogures de sabores, de West Coast Swing e un laboratorio feminista. Ademais, os que se acheguen ata o Froebel poderán desfrutar tamén da cestaría tradicional, de telenoites, de monólogos e de soft combat. Na Casa Azul haberá baile tradicional galego, tie-dye, yoga tibetano e un taller de batidos enerxéticos. Por último, no Multiusos haberá fútbol sala mixto. Toda a programación a podedes consultar na web noitesabertas.gal. Pasamos ao teatro e facemos cunha obra que achegará á cidadanía a historia de 3 pacientes con cáncer de mama metastásico. 3 mulleres coinciden nunha sala de espera do hospital. As 3 teñen cáncer de mama e a consulta de oncoloxía acabase convertendo nun punto de encontro para elas. Ese é o argumento da obra Una de 8, unha representación teatral que chega mañá a Pontevedra. Esta obra da compañía Dinamo Creación presentarase no Teatro Principal ás 8 da tarde. As entradas podelas mercar en ataquilla.com. Todo o recadado irá destinado á Asociación de Cáncer de Mama Metastásico. O Teatro Principal acollerá esta fin de semana outra representación. Falo agora da obra Universario. Nun pequeno universo de letras vogais que se transforman en edificios e paisaxes, Marcel brinca coas palabras e os obxectos. Deste xeito transforma a realidade a base de risa e imaginación. Ese é o argumento desta obra. Universario da compañía catalana Marcel Gros chega este domingo a Pontevedra para facer vibrar ao público. A primeira cita será ás 12 e a segunda ás 6:30. Así, ritmo. Todos.
Outra das representacións teatrais desta fin de semana titúlase Esperando a Godot e terá lugar na sede da Fundación de Pontevedra. Baixo a dirección de Antonio Simón, Pepe Villuela, Alberto Jiménez, Juan Díaz, Fernando Albizu e Jesús Lavi representarán este domingo en Pontevedra Ahora Esperando a Godot, unha historia onde estarán presentes o humor, a poesía e tamén o amor. A cita é o domingo a 7:30 no auditorio sede da Fundación de Pontevedra. Y ese sería un grave inconveniente, ¿verdad? Aquí ya no tenemos nada que hacer. Ni aquí, ni en ningún otro sitio. No, Godó, no seas así. Mañana todo irá mejor. ¿Por qué? Sen movernos da sede da Fundación de Pontevedra, pasamos agora á música e o facemos co concerto que dará mañá na capital da provincia, a Orquestra Sinfónica de Galicia. A Orquestra Sinfónica de Galicia subirase mañá ao escenario do auditorio sede da Fundación de Pontevedra e o fará baixo a dirección de Andrei Boreico. No concerto os asistentes poderán gozar de obras de Rossini, Liszt e Sostakovic. O evento terá lugar mañá ás 8 e as entradas están dispoñibles en ataquilla.com. Comezamos a sendo Mila García e a pechamos xusto no mesmo lugar, porque no auditorio terá lugar mañá o evento Metalmanía Family Session. Metalmanía é un tributo á mítica banda Metallica e está dirixido ao público familiar. O potente son do metal rock do grupo estadounidense, interpretado en directo pola única banda tributo que eles teñen recoñecido en España. Compartirán escenario con xogos e animación para que os nenos e adultos gocen por igual da música de Metallica. Metalmanía Family Session terá lugar mañá ás 5:30 no auditorio de Vila García. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Nos volveremos o próximo venres, pero atentón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.